hai unha excesiva ansia de venganza por parte dos sublevados. Aquí quen decide que se fai, a quen se mata e como se mata son os militares. E a falanxe actúa máis ben como apoio ou como executor cando recibe esas ordes, pero a responsabilidade son dos mandos militares. Aos poucos días, no lugar en que se cometeu o crimen, apareceu unha raya horizontal cruzada por 9 rayas verticais. Durante anos borrábanse esas marcas, esas cruces, pero volvía a aparecer no lugar en que mataron a estes 9 veciños do Valmiñor. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.